O furtivismo repunta en Rianxo. O patrón maior da confraría local lamenta que non haxa o suficiente número de gardacostas para axudar os pósitos a evitar a acción dos furtivos. Os últimos anos non están a ser moi positivos para o marisqueo na Ría de Arousa. A escaseza de recursos por cuestións que os profesionais aínda descoñecen cébase cos mariscadores e mariscadoras aos que se lle fai difícil subsistir coa súa actividade. Esta situación complícase pola actuación dos furtivos nos bancos que, lonxe de reducirse, aumentou. Eu penso que está habendo moito máis do que había. Son bandas moi organizadas a día de hoxe. O problema que estamos tendo é que nos están sacando todo. A maioría da produción que estamos tendo, que non dá a talla, estándola quitando. Tiñamos bancos onde concentrou de marisqueo a pé, onde concentrou moito de sobe, elas foron un día a sacar, pero ao día seguinte foron xa non había casi nada. Quero dicir, ainda tiñan para varios días para ir a rarear o que é esa zona. A nos estamos machacando, hai zonas concretas que nos están machacando. O exemplo foi Puebla, que outro día incluso nos enseñou unha foto o seu patrón con 17 nun banco marisqueiro, 17 furtivos nunha mesma zona. Unha cantidade excesiva polo impacto que ten sobre o recurso. Non é dicir que son 17 persoas máis, non, é que eles o que fan é que os rastros tan cotillos como teñen, eles botan todo dentro. Deixan o terreno como se fora unha carretera, tal cual. Situación que cada vez se está a dar con máis frecuencia pola diminución de gardapescas na zona, o que deriva nunha menor vixilancia dos bancos. Gardacostas, nós si solicitamos a súa presencia ao novo jefe de Gardacostas de Ribeira, e si nos dou o seu apoio, viñeron aquí 2 noites a axudarnos un pouco, a intentar evitar que nos levaran máis hasta que foran as mulleres a rarear, pero sabemos de sobra como está o sector, que é dicir, eles mesmos están baixos de personal, non dan cuadrado para poder botarnos unha man tampouco de cara ao furtivismo. A caída da produción marisqueira en Rianxo é patente. A estas alturas do ano 2023, a lonxa local comercializara case 34.000 kilos de bivalvos por 575.792 euros. No que vai de 2025 e por diferentes causas, entre as que se atopa o furtivismo, poxáronse na rula rianxeira 18.577 kilos de ameixa e berberecho que xeraron case 289.600 euros.